miraba ao río como moitas gracias. Pero, recordades, eu estaba na radio. Entón, a xornalista riuse, menos que a vos, tamén era unha sola. Moi ben, gracias, Cris, ben, vale. Ben, xa está. Xa está, era que xa non estaba no aire. Entón, eu fixen... E dixome, todo moi ben, pero o conto... E eu, señora, que lle pasa ao conto? Dixetes un conto breve. Non era breve, non? Sí, era breve, pero logo non... Muller, que... De verdade non podes escoller outro conto. E logo, porque... É que ti non te deches conta onde estás a falar. Que este é a Radio dos Curas, muller. Estás falando con Cope Pontevedra. Ai, muller. Pois así é Cris de Calda, que a cabeza sempre a pasamos. É que vos sirva este conto como presentación. Pero o meu bisavó quedoulle aquilo na cabeza. E el, que por certo, tiña unha man diante, unha man detrás, cando conheceu a miña bisavoa, que era realmente a que tiña terras, porque eu descubrín toda a pobreza e a riqueza era relativo. Porque a miña avó dicía, nos pobres non éramos, porque tiñamos terras. Entendedes por onde vou, verdad? Entonces, claro, o meu bisavó debía ter así como unhas ansias, non? De aumentar, de subir. E claro, a súa filla maior vai e queda peñada, desde logo. Pero el resolveu-lo rapidamente. Como tiña 5 fillos, ou un dos pequenos, obrigou-no a estudiar para Cuba. E digo obrigou-no porque, cando morreu o meu bisavó, o meu tío tardou 6 meses en colgar os hábitos e en casarse. Así que se me diréis a mí se era obrigado ou non era obrigado. Saímos, todos ca cabeza para baixo, así, cabizbajos, saímos e chegamos ao piso. Ninguén dixo nada. Fomos para a cama e o día seguinte, ben cedo, a miña boa Carmela, despertou con colleu con esas mans que tiña, unhas mans pequenas, cos dedos tortos. Colleume na man e baixamos. E as dúas estábamos outra vez, pero esta vez solas por Vigo adiante. Cruzamos a Gran Vía, fomos ao Corte Inglés. E durante toda a mañá subimos e baixamos as escaleiras mecánicas hasta que tivemos completamente controlado o asunto. E arriba abaixo ela repetíame, a mí non me empaca ninguén, a mí non me empaca ninguén, e a mí non me empaca ninguén. Oiches, nena? Claro que oí, e por eso vos lo estou contando. Bueno, despois reconvertiuse en costureira, tampouco lle foi mal, porque vestiu a súa neta durante moitísimo tempo. Así que, falando de sonhos e ilusións, eu tiña na cabeza algún que outro conto, porque ela chegou un momento que a veces non me quería contar. Eu quería despois sacar. E se sabedes que os contos son como as cereixas, non? Un conto tira do outro. Pero eu, que non sabía contos daquela, solamente sabía aqueles contos que eu lera. Entón, agora vai un conto que eu li, un conto moi coñecido, pero está contado tal como nos contábamos na nosa casa. Ouro nos camiños. Hildara era unha moza, pero non era tonta. Xa sabía que non había ouro nos camiños. Pero si pensaba que naquelas terras, alén do mar, a xente comía todos os días pan branco e non había que traballar tanto para poder ter algo. Hildara quería ir a esas terras para ter un futuro mellor. Pero sabía que o seu pai non lle iba a deixar. O seu pai xa era maior. O seu pai xa estaba pedindo que ela o cuidara, que cuidara as terras que tiña. Ela ia sisando pouco a pouco algunha que outra moneda para poder pagar a pasaxe que a levase a esas terras.
pero non chegaba. Entón, ao final, falou co gaucho. O gaucho fora un veciño que foi alá e volveu e agora axudaba a xente a marchar. Bueno, axudouse cas mans, avivou e agachouse, de tal maneira que o seu pai, que estaba detrás, veu que había algo vermello debaixo das súas longas alas. Algunha vez a túa nai vestiu eso que tes ti? De onde quitaches os cartos? Vendín uns ovos ao agade. O seu pai sabía que mentía. A primeira labazada que lle caeu foi ca man aberta e rompeu-lle o nariz. O sangue vermello atravesoulle a cara, os seus beizos vermellos, e foi chegando xunto as súas medias. O seu pai comprendeu que mentía e comprendeu que se ia marchar, deixando a él solo. Quen non iba a coidar? Quen iba a coidar das terras? Quen ia a coidar do cambio? Era a súa obrigación de filla quedar aí.